de difundir toda a información que representa a lei de extranxería. En este sentido, vamos a incidir especialmente nos cambios do novo regulamento e vai desenvolver o grosso da conferencia Josefina Rodríguez Durán, que é a xefa de unidade de extranxería da subdelegación de Ourense, e na parte final nos dará unha pequena información sobre o funcionamento, asesoramento de funcións e cartas de servicios da unidade de extranxería da subdelegación, e aí estarán os compañeiros Miguel e Lourdes, que nos darán unha breve exposición dos servicios para que todo o mundo teña claro, tanto o personal profesional que se dedica ao asunto como alguna xente interesada particular. O que se pretende con o novo regulamento é actualizar a lei de extranxería ás novas necesidades. O mundo é cambiante, as necesidades son cambiantes, e o regulamento que pretende é actualizar segundo as necesidades, que hai necesidades moi diversas, tanto pola población inmigrante como